Quen mellor ca el para dar o pistoletazo de saída ás festas da Peregrina. Como xa o anunciara o Goberno municipal, Manuel Jaboi será o pregoeiro deste ano. O periodista e escritor, que foi presentado esta mañá no Concello, non puido disimular o seu nerviosismo. Ao fin e ao cabo un está acostumado a dirixirse a xente que non coñece, non? A través dos medios de comunicación, pero, sin embargo, cando a xente que estés diante impórtate, a min impórtame a xente que está aquí porque compartín con eles o día a día do xornalismo en Pontevedra, pero vaime importar moitísimo máis a xente que este en Mugartegui no día do pregón, porque van a estar aí dende a miña familia, dende os meus amigos, en fin, vou a estar bastante nervioso ese día, así que farei unha cousa que non só facer moito para mal, que esta vez creo que vai ser para ben, que preparalo ben. Manuel Jaboi non quiso adiantar moito do pregón, pero o que é seguro é que no seu discurso non faltará o humor e a nostalgia. Teño moitas ganas de poñerme a escribilo, será un pregón, un relato, un conto, será unha historia que teña humor, que teña nostalgia, que é un material moi sofisticado, que dá moito xogo literariamente. Farei referencia a que eu son de Sanxenxo, nacín en Sanxenxo, vinme moi mozo, moi novo a vivir aquí, a estudiar aquí, con 5 anos. Son pontevedrés de adopción, dá de beber a quen pasa, por eso atopasme tanto na noite, señor alcalde, saúde a cidade, e farei referencia precisamente a esa hospitalidade. Tanto o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores como a concelleira de Festas, Carme da Silva, aseguraron que Manuel Jaboi é un dos mellores embaixadores de Pontevedra e mostráronse moi orgullosos de que sexa o pregoeiro deste ano. Eu creo que foi unha elección perfecta para este ano 2019 e estamos todos contentos de que aceitara e de que, e estamos seguros de que o pregón vai ser diferente e vai ser recordado, non? O humor que tanto lle caracteriza acompañaralle o vindeiro 10 de agosto ás 12 horas no Pazo de Mugartegui.